O programa e a reacción para nós supuxo pois, partir dunha incertidume que supoñía introducir a alguén alleo dentro da nosa empresa a ter un resultado realmente excepcionais. Chámame Carlos Carrión, teño a honra de ser o presidente da cooperativa vitivinícola Rousana, que é máis coñecida como a Degas Paco e Lola. Na actualidade está ten unha base cooperativa conformada por 430 socios, traballamos ali unhas 23 persoas. O servicio que contratamos foi un plan de futuro, porque atravesábamos nese momento pois, algo de incertidume hacia o noso, na nosa singradura hacia o noso camiño futuro. E aquí foi fundamental pois, contar con xente allea que nos axudara pois, a separar aquelas ideas que non tiñan cabida neste momento para ser implementadas e centrarnos naquelas que sí nos podrían levar pois, a un resultado moito máis satisfactorio. Ao ser unha empresa xove, por un lado, había pois bastantes ideas, teñamos que ser quen de separalas e saber cales podíamos levar a cabo e cales non. Os resultados non estaban acompañando realmente a nosa traxectoria e necesitábamos pois, ter claro se queríamos centrarnos no volume ou no marxe. Gracias a este programa pois foi determinante para coñecer onde deberíamos seguir. O servizo comezou desenvolvéndose con reunións grupales, onde ao principio pois, estaba toda a adega. Logo foise delimitando pois, polas distintas áreas que teñen un peso significativo dentro da empresa. Fomos acotando e determinando en que puntos debemos centrarnos en aras de camiñar e conseguir ese marxe que estábamos buscando. Pero o máis significativo é que, aparte de crecer na facturación, estamos 10 puntos porcentuales por encima da facturación no que sería o marxe. Iso significa que, destinando os mesmos recursos, fomos quen de xestionar a parte comercial para obter maiores beneficios. Viñamos dunha situación onde tiñamos sobreestocaxe. A partir de desfacerse dese sobreestoc, bueno, pois as decisións xa non as tomaba o estoc. E iso foi un cambio de mentalidade para centrarnos realmente na venta en marxe en vez de na venta en volume. O nivel de compromiso adquirido pola xente, neste caso, pois, formaban parte como se fosen da empresa, vivían a empresa como se fose delas, ninguén sentía que viña alguén de fora a decirnos o que tiñamos que facer, senón que o sentimento que tiñamos é que alguén que estaba dentro con nós nos axudaba pois, a conseguir os nosos obxectivos. Ás veces, a dirección, a que toma decisións nunha empresa, pode ter claro cal é o camiño a seguir, pero moitas veces é necesario que veña alguén de fora con esa visión abstracta e global que axude a cortar ese camiño e conseguir eses resultados que se buscan dunha maneira moito máis rápida.